Pechar a fenda, apoio para unha lactancia materna para todos. É o lema da Semana Mundial da Lactancia Materna deste ano e, de novo, as nais de Arrolos de Teta saíron á rúa para aleitar. Un acto que supón infinidade de beneficios, pero que non é posible sen apoio familiar e social ás nais lactantes. Desde Arrolo reivindican a creación de entornos onde promover a saúde e respeitar os dereitos de nais e crianzas. En Ourense temos un grave problema de saúde pública, temos a taxa de lactación máis baixa de toda Galicia e necesitamos que as mulleres cheguen a nós porque o sistema non está respondendo antes de que se estropeen as lactancias, sobre todo que cheguen durante o embarazo para que así podamos ofrecerles esa información para que teñan as ferramentas para conseguilo. Piden políticas que respeten os dereitos maternais reais e que non obriguen as mulleres a escoller entre a maternidade e o traballo e advirten da necesidade de formar os profesionais da saúde para que as nais reciban un apoio baseado en evidencias científicas e respetuoso cos seus dereitos de autonomía. Señalan tamén que é fundamental respectar o Código Internacional de Comercialización dos Sucedáneos do Leite Materno e as leis existentes para poder poñer fin a toda a publicidade abusiva, ademais de normalizar a lactancia materna na vida pública, sen reprobar as nais que aleiten cando e onde queiran.